Estamos acá Preferente Sur, no derbi, da Louriña, gaño Porriño, pola mínima, 1-0. Mondarizum, Ribadumia, 0. Sigue deixando puntos nas súas visitas a domicilio o cadro de Gabilés. Celtic 0, Porto Novo 0, Grove 4, Pontevedra B 3, Caseras 1, Lalín 2, Odolalín de escándalo. Pontellas 2, Ourense B 0, sigue gañando equipo de Comesaña. Gondomar 2, Melías 2, Valladares 2, Bahía 2, Sanxenxo 0, atención, derbi tamén, na zona das Rías Baixas, Villalonga 3, Estradense 0, Barco 1. O Ribadumia non foi quen de enganchar liderato tras perder na casa o equipo de Óscar García, que se queda a 3 puntos, 54 Sanxenxo, 51 Ribadumia, 49 Pontellas, 47 Villalonga. O Lalín comenzou para descender. Señoras e señores, o Lalín está sexto con 44, empatado con Mondariz. Por abaixo, Grobec 27, os mesmos co Caselas, 17 para Melías, a 6 puntos de descenso, que pecha en cuarta posición o Rápido de Bahía. Vindeira xornada, Porto Novo Ribadumia, Pontevedra Céltica, Lalín Grove, Ourense Caselas, Atios Pontellas, Barco Porriño, Melías Estradense, Bahía Gondomar, Villalonga Valladares, Sanxenxo Mondariz. Bueno, hay que lembrar que nos íbamos a dar esta tarde o partido Porriño Industrial Unión Deportivo Atios. Que pasa con accidente, dunha das irmás dos nosos corresponsais nos privou desas imaxes. Pero claro, nos tiñamos o partido se ha adiantado durante toda a semana en Santa Columba con ese Riva del Euro progresista que vamos a emitir de seguido.